Boiro presenta a quinta muiñada de Bealo para poñer en valor a cultura popular. Comida entre os veciños, música e o xa tradicional muiño protagonizan o programa desta edición. Concello de Boiro e veciños de Bealo volven unirse para celebrar a quinta muiñada popular, un evento pensado para os veciños e que cada ano suma máis adeptos. A actividade naceu coa intención de potenciar a cultura popular entre os veciños da parroquia boirense. Pois empezamos con actividade centrada de primeiras únicamente no muiño, pero a partir de aí pois fomos expandindo pois cara outras actividades que se realizaban na aldea de Bealo hai anos no pasado, non? E, bueno, son actividades que xiran en torno á tradición popular, á etnografía, á cultura do comunal, non? E, bueno, pois nese sentido, todo o que facemos é para os veciños de Bealo e da parroquia, porque, bueno, como nos decimos, trátase dunha festa de pequeno formato que non pretende multitudes, ni moito menos, non? E, bueno, eso é un pouco como naceu e o que levamos feito nestas, como decía antes, a 5 edicións. Cada ano a muiñada de Bealo suma máis seguidores. Entre as actividades desta edición destaca a mesa redonda de debate sobre a parroquia ou a posta en marcha do muiño para ensinar ás novas xeracións o seu funcionamento. Empeza a xuntar a xente, despois vamos a facer unha mesa redonda donde se vai a falar de coplas, bailes, de cousas da que viviron os nosos xente pasada, para recordar, que queden escriturados, que queden na memoria para que outras xeracións que veñan despois pois vivan esos temas. Despois, como sempre, facemos unha baixada ao muiño, a xente visita-o, poñémolo a funcionar, botámoslle un pouco millo, moe un pouco para que a xente que nunca ve un muiño ou non sepa o seu funcionamento, explicámoslle o funcionamento, ven como sale a fariña, como se facía antigamente a fariña. Dende o Concello agradecen o esforzo que cada ano fai a veciñanza de Bealo por promover esta actividade e dar forza á cultura popular de Boiro. Unha festa moi importante polo seu interese cultural e o valor que queren poñer en recuperación da memoria e do que é noso, como é a recuperación do muiño e das tradicións antigas, pois como son as da labranza, e darlle a coñecer a xente máis nova que se acerca ali, ou simplemente rememorar cos máis adultos da parroquia, rememorar e recordar o uso que tiñan pois moitos apeiros dos que eles poñen ali. Como ben digo, é a quinta edición que levan traballando, empezou con unha cousa pequeniña, así como para os veciños, pero que xa está collendo forma, que estará amenizada por grupos locales, co cual nos orgullece aínda máis porque sempre queremos poñer en valor a importancia cultural, musical e de danza que temos no noso concello.